Ola, que tal, como están? Benvidos un día máis a Galicia 2012. Saúdos a todos os que nos seguen a través de Correo Televisión, os que o fan a través de Radio Obradoiro e os que nos ven a través do canal 27 Barbanza. 2 días despois das eleccións autonómicas, seguimos analizando as claves da maioría absoluta dos populares de Alberto Núñez Feijóo, a irrupción no Parlamento de Alternativa, a coalición que capitanea Xosé Manuel Beiras e o debate que se abre agora no seo do PSDG e do BNG tras os malísimos resultados electorais. Hoxe volven ser moitos os que sitúan a Núñez Feijóo como delfín de Mariano Rajoy e moitas tamén as voces que piden unha renovación urxentísima no seo dos socialistas, mentres o BNG se prepara tamén para tomar decisións. Conosco están hoxe na mesa 4 xornalistas, a miña esquerda, Pepe Castro. Que tal, Pepe? Hola, benvido. aquí estamos. Xosé Antonio Perozo, que tal? Benvido un día máis. Hola. E a miña dereita, Alfonso Ribeiro. Que tal, Alfonso? Boas, benvido. E Luís Bellamor. Luís, encantadísima de terte por aquí. Bueno, pois imos empezar, se vos parece, cunha primeira reflexión que vos pido que sexa moi breve, antes de entrar xa a falar dos diferentes protagonistas desta xornada electoral, sobre a mensaxe que deixaron as urnas. Unha primeira reflexión moi breve que pode empezar, por exemplo, Pepe Castro, se lle parece. Pois eu, vamos a ver, os resultados das eleccións dan multitud de titulares, pero eu resumiríos en 4. O primeiro é que Galicia premiou ao goberno de Feijóo e castigou severamente a oposición a toda agora, que era o BNG e o Partido Socialista de Galicia, PSOE. Segundo, que Galicia terá un parlamento moito máis rico, animado e vivo que a irrupción de Beiras, porque é un dinamizador e animador nato dun parlamento que moitas veces é demasiado soso, demasiado serio, ou ás veces demasiado revolucionado, e posiblemente el pode revolucionarlo máis, non? A terceira é que a irrupción de Beiras ven a demostrar que as campañas sirven para algo, porque, aparte da súa personalidade arrolladora, indudablemente Beiras, os 9 escanos da formación Anova, son fruto dunha campaña electoral de 20 días e mes e medio prácticamente a presentación deste grupo, non? E, por último, a elevada abstención indica que hai moitos galegos, moita xente en Galicia, e os votos nulos tamén, que non está de acordo ca situación actual e que non participa nin das bonanzas teóricas do goberno do Partido Popular, nin, por suposto, das promesas que fixe a oposición. Bueno, pois non está mal para empezar, moitos galegos que non atopan a quen votar. Os titulares de Perozo ou as reflexións de Perozo? Bueno, pois eu teño claro unha cousa. Estas eleccións foron o triunfo da realidade virtual. É dicir, vivimos unha campaña de realidade virtual permanente na que incomprensiblemente había unha realidade na rúa, vendían outra realidade todos os partidos. Ao final, o ciudadano quedouse con esa outra realidade que é la menos tangible, que foi a realidade da mentira permanente a la que nos someteu a campaña del Partido Popular. Pero aquí, con todo, o que máis me sorprende e que eu coido que os partidos deben empezar a sentarse e reflexionar sobre eso realmente no día despois, máis alá de los escaños que tiveron, da capacidade dos seus líderes, toda esta historia, son los 908.500 votos, o sea, casi 1 millón de votos que quedaron na casa ou foron nulos ou blancos. É dicir, ese casi millón de votos representa unha Galicia que non está en absoluto de acordo con esa realidade virtual que foi o que sucedeu nestas eleccións. Entón, aí creo que está donde hai que situar a reflexión por partes de unos ou de outros. Porque se realmente o voto en blanco, o voto nulo, tuviese escanos, non dixamos xa, si esos 75.000 votos, casi 76.000 votos, entre nulos e blancos, tiveran escanos, eran un partido moi importante dentro do Parlamento. E eu creo que aí hai que reflexionar, en ese casi millón de ciudadanos aos que esta política non chegou por ningún área. Algo que comentábamos tamén antes de comezar a tertulia. A ver, Alfonso e Luís. Sí, bueno, eu coincido cos dous planteamentos, pero quixera facer algúns matices. No de Beiras, penso que efectivamente vai ser un dinamizador e un animador do Parlamento de Galicia, e si tuvo unha
aceptación tan importante nas urnas, eu penso que foi basicamente porque supo capitalizar, en primeiro lugar, a falta de liderado da izquierda, é dicir, a xente non, digamos que non conectou nin co cabeza de lista do PSOE, nin co do BNG, e por outra banda, bueno, porque hai moita xente que, falando desa realidade virtual da que aludía Perozo, que considera que facía falta pois algo diferente ao que había, os partidos, digamos, convencionais. En Bergantes tamén me gustaría facer alusión, bueno, pois que indudablemente isto non debe ocultar o gran triunfador da xornada, que foi Núñez Feijóo, é dicir, porque nun contexto complicado e con, bueno, pois cunha crise que causa sempre un desgaste importante, pois, bueno, conseguiu, é certo que con 135.000 votos menos que na anterior ocasión, cousas da lei de Don, que despois supoño que analizaremos, pero conseguiu pois reforzar unha maioría absoluta hasta os 41 deputados. E logo outra pequena reflexión, así, como estamos así, pois, casi a modo de titulares, gustaríame por unha vez decir que acertaron as enquisas. É dicir, estamos sempre criticando pois, que nunca acertan e tal, sobre todo as enquisas celebradas máis próximas ás eleccións, que xa auguraban unha subida espectacular de AG, do de Beiras, e que tamén acertaban no sentido de que lle daban unha maioría absoluta a Feijóo. Despois con matices, pero en xeral, pois esta vez acertaron as enquisas. Luís, a túa reflexión. Está prácticamente todo dito. Casi esbozado. Reveládeme deste comentario, non? Apartade de mí este cáliz, pero non o vou decir. No, vamos, irreprochable a victoria de Feijóo, pero se deixa, son 135.000 votos, que non é precisamente baladí, quere decirse que hai 135.000 personas, que era un de cada 4 galegos non votou a Feijóo, que o fixo nas anteriores eleccións, non deixa de ser baladí emerxente dun análise. É dicir, todos leron o partido, pero lerono uns mal, outros menos mal, e outros, bueno, salvando o tipo, por así decirlo, con unha victoria inapelable, non? Pero todo o mundo se deixa moitos votos, os partidos institucionais estaban no Parlamento galego, falamos dos 125.323 do BNG, falamos dos 190.000 do PSOE, grandes batacazos, que lles obligará a unha travesía ao deserto, bueno, pois seguramente terrible neste momento, falamos da irrupción da alternativa con Izquierda Unida, pero sobre todo hai que pensar que é unha forza esgazada do BNG, quere decirse que o que está en xogo é unha reformulación do nacionalismo, é dicir, non é simplemente que entre a alternativa, sino que cale o nacionalismo. Creo que Beiras decía, ou insinuaba xa nas primeiras declaracións que facía, entra o nacionalismo verdadeiro no Parlamento, o que está apelando realmente é a unha reformulación do nacionalismo. Quen son os verdadeiros agora nacionalistas, non? O BNG, a alternativa, hai unha terceira vía ao nacionalismo, e despois Converxencia que queda fora, e tamén tiña expectativas serias polo menos de acadar un ou dous deputados, pois queda fora. Compromiso por Galicia. Perdón, Compromiso por Galicia. E me dá a sensación de que todos perderon bastante, que non leron, gañou, que menos mal leu o partido. O señor Feijóo, entre outras cousas, fixo unha campaña de non excesiva explicación de programa, porque ao cabo tampouco é que haxa moito que vender. Simplemente deixou unha pasar, deixou unha correr, creo que fixo unha campaña, digamos, intelixente, por canto resultado, ao final lle viñeron a dar a razón. De momento, creo que nada máis. A campaña se fixeron, a Feijóo fixeronlle moitas campañas, porque lle fixo a campaña a las juizas de Lugo, lle fixo a campaña, hubo algunos medios que lle fixeron unha campaña absolutamente obscena, en cuanto a vamos, medios absolutamente con unha obscenidade absoluta en cuanto a criterios a la hora de exponer la realidade que Feijóo vendía e la realidade real, ¿no? Es decir, o sea, hai medios que non vamos a nomearlos agora, na cual, bueno, pues muy bien, y una ocultación permanente de criterios, de outros criterios da oposición, incluso criterios da rúa. O sea, que a campaña de Feijóo non foi solamente a campaña do Partido Popular, que foi unha campaña de ocultamento da xestión, e unha campaña que realizou proposicións ninguna, é dicir, señores, aquí tenemos que cumplir co déficit, caiga quien caiga, e punto, é dicir, unha campaña absolutamente tecnócrata, tal, que eu creo que non chega a esa ciudadanía, e unha campaña do medo, é dicir, cuidado, que se volven a estos que derrochadores, esto vai ser un desastre, é dicir, que, e logo eso, o sea, fixo a campaña a xusticia, fixo a campaña aos medios, e logo fixo a campaña
Algo terá que eu non estou de acordo. Houve medios tamén Hubo medios algún medio que sacou algunha historia e tal. Pero É unha lectura evidente, señor. O sea, lanzan la operación Pokémon xusto nos momentos de pre-inicio de campaña. Pero estamos entrando no tema dos tempos da xustiza. Claro, entramos nos tempos da xustiza. No, aí non entramos, que queremos que falar de resultados non da Pokémon. Xero que me faltaba. Faltache por citar Pemes, o mellor. Pemes é máis A ver que remata, pero que sei que Pepe lle quere responder. No, eu quero lle responder porque, vamos a ver, outro factor, o elemento que lle fixo a campaña Feijóo foi a oposición. Porque foi a oposición de hai que paralos, hai que votalos, e digo, oiga... Non, hai que paralos, tirou para diante. Hai que paralos foi un éxito. Hai que frealos o eso. Entonces, que propostas fai vostede, PSOE e BNG, para que este señor non triunfe? Eu creo que os 3 ou 4 eixos de comunicación que lle funcionaron perfectamente a Feijóo, que non digo que estuveran acertados, eu non entro en xuicios de valoración, digo que lle funcionaron de cara á opinión pública. Unha, Galicia está mellor co resto de España. Funcionou, pero funcionou. Segundo, non hubo ningún medio que dixera que eso non era real. Déixame rematar. El mundo o dixo o último día. Galicia está así por haber feito os deberes a tempo, que foi o que fixemos nós nesta legislatura. Terceiro, é mellor que vostedes, dirixíndose ao público, elixan unha sola opción unida e vencellada a Galicia que 4 ou 5 que non sabemos o que van a ser tendo en conta a experiencia do bipartito. Eu non entro en xuicios de valor. Digo que é unha campaña desde o punto de vista de campaña electoral, de marketing electoral, modélica comparada cas outras. Sí, perfecto, inteligente. E funcionou. Pero hai unha... Quero dicir que se o povo galego comprou isto, o povo galego non é tonto tampouco. Pero mira, o único... Moi breve, logo por aquí. O único partido que realmente fixo propostas foi o PSDG-PSOE, fixo propostas claras que non trascenderon. Pois non chegaron á opinión pública. No, porque os medios procuraron que non trascendera. E logo o segundo... Pero eses plans de emprego con empregos... Arremeto contra os medios. Estamos nun medio de comunicación. Estamos en un medio de comunicación. Estamos en un medio... Estuvo en un medio... Eu non estou remetendo contra este medio. Eu estou dicindo que hubo medios... Que medios? Cales? Podría nomearlos, pero non os vou nomear. A ver por aquí, a ver, Luis Alfonso. Quer dicir, o gran acerto, dende o punto de vista dos resultados finais do señor Feijóo final foi o tema da tese da coalición, unha tese que non se corresponde coa realidade, porque en media Europa está gobernada por coalicións electorais e funcionan perfectamente, seguramente moito mellor que a Comunidade Autónoma Galega, pero funcionou, comprobaron os electores e funcionou. O tema de que chega a Beiras, que chega un señor con moitos anos e con un pelo moi largo que di unhas cousas moi apaixoadas, tamén funcionou, o medo a Beiras, non? Volvemos ao tema de con corno, o demo con rabo, tal, todo aquilo, non? Eu creo que tesis moi elementais, pero que funcionaron, que operaron en campaña. Fixo unha lectura realmente clara do escenario onde tiña que batallar, non? E iso redundou 41 deputados. Despois, a lei, o sistema proporcional que temos, pois tamén beneficia, non é de recibo que o 48% dos votos supoña o 51%, creo que, de deputados, quer dicirse que hai un desfase, non hai correspondencia entre o porcentaxe de votos que se recibe... A lei é para todos. Correcto. Non, para todos, sí, pero beneficia as maiorías. Máxime cando hai unha participación disminuída, que eso vai beneficiar as maiorías. Todos os estudios demoscópicos anuncian que a dereita sale beneficiada cando hai unha abstención, digamos, importante, non? En este caso se confirma. Por tanto, a enquisa previa é redonda, con un índice de abstención tan alto, a dereita tal. Sin unha forza, digamos, de socialdemócrata forte, está cantada, non? A situación e o estado das cousas, non? Alfonso. Sí, eu penso que a campaña estivo moi ben plantexada por parte do PP. Ben é certo que para que unha campaña triunfe ten que haber un candidato que conecte. É dicir, de nada vale que ti elabores unha campaña moi ben pensada e tal. Pero penso que tuvo algúns acertos claros. Unha foi a das mensaxes curtas, cada día... É dicir, a veces ocorrentes e recurrentes. E recurrentes no de dicir ou nosotros ou caos, e ocurrentes a veces nos resolvemos, outros revolven, frases sempre moi curtas que se lle quedaba a xente. Alfonso, perdona, unha máis, que esta legislatura vai a ser do crecemento, que tamén funcionou como mensaxe eslogan electoral. Non esquezamos tampouco na campaña que Feijóo apartouse un pouco da marca PP, é dicir, curiosamente, é dicir... Saleu un xustiño na foto con PP, coincidiu o xustiño con Rajoy, que foi a facer campaña polo rural, é dicir,
marcou aí unha distancia, é dicir, que está ben ideado, ben pensado. O tema do crecemento, Pepe... No, por interpelar de ti un momentiño, nada a máis. mí non me interpeles, eu digo que o dixo el. Non, por iso. digo que vai a ser. Sobre o que ti dixeches do crecemento. Xa está hoxe FUNCA e organismos internacionais precisamente entrando nese tema, que é dicirse que eso do crecemento, que nos creamos eso, todos os organismos indican que, vamos, costa baixo, absolutamente, vamos a decir, é sin frenos, probablemente, quere decirse, e a piques dunha intervención. Entón, dá a sensación de que creerse eso, eu creo que, aínda que incorporou o crecemento, seguro que houve moitos galegos que non o creeron, mesmo que lle votaran. Seguro que lle votaron por outra cousa, e non porque se creeran o de crecemento. Daba a sensación, pero bueno. Pero remato brevemente, retomo. Mensaxe curta, desvincularse un pouco de Madrid, que desde o meu punto de vista ten un desgaste maior na crise, a pesar de que leva menos tempo gobernando, maior desgaste Rajoy que Feijóo. Logo, cando un está no poder sempre se ve favorecido pola conxuntura, é dicir, bueno, pois o de Pemex axuda, o de Alcoa axuda, hai cousas que, bueno, que non é que agora o inventar a Feijóo. O Pemex axuda, depende. Bueno, pero ao final, bueno, verémolo, pero quero dicir, de momento, bueno, pois parece que a visita de Peña Nieto a Madrid e tal, pois quedou un pouco máis clarificado o tema. Pero eu que teño unha extraña afición a ler prensa mexicana nos últimos 3 meses. Non está nada claro o tema, non? Nos últimos que leín precisamente decían que, bueno, era unha opción máis, que estaba no concurso, efectivamente, con opcións de, pero que era unha opción máis, que había que considerarlo e valoralo, que decirse, que tampouco se pode vender oso antes de cazalo. O de PM, a foto aquela de Feijóo con los empresarios do Naval e tal, era idéntica a la de las caixas de aforros. Dicen, caramba, o PM non hai. O sea, decir, é igual que aquela famosa de las baterías, aquelas baterías que iban poñer, que aquela empresa que conseguiu traer de Japón. Mitsubishi. Esa non veu, pero PM seguro que ven. Sí, la de Mitsubishi, pero como nos vendieron Mitsubishi? Mitsubishi xa estaba instalada. Eu sei de xente que xa preguntou onde está a foto de la empresa de baterías. Por eso digo que é que foi unha campaña absolutamente virtual. Ganou o virtual. A ver se podo terminar. A ver, está difícil. Perozo sería un bon dinamizador tamén no Parlamento. Vamos a ver. O mellor algún día. No, espero que nunca. Entón, candidato, campaña, favorecerono, e oposición. Oposición, eu penso que máis criticable no caso do un baixón aí que non podemos soslayar, non? É dicir, e moito máis cuestionable no caso do PSOE que no BNG. Explícome. O BNG viña dun proceso de escisión, é dicir, rompera en 3 cachos. E entón, bueno, pois, o normal é que houbera unha baixada desa maneira. No caso do PSOE, eu penso que fallaron varias cousas. Aquí creo que comentamos un día nunha tertulia con Perozo precisamente, de que a veces Perozo decía que é un partido transparente. Decíamos aquí, demasiado transparente. Víronse demasiado como había rifirrafes con Camaño, é dicir, ca lista da Coruña, en Pontevedra, en Vigo. Esas cousas sempre pasan factura. E logo, eu penso que o candidato que non acabou de conectar. Entonces, houve unha baixada cando ti eres o principal, cando tens que aproveitar precisamente que hai unha crise, que hai un desgaste e tal, e se non levas un candidato en condicións, eu penso que, e por aí é por onde fallou o PSOE. Eu creo que hai unha cuestión que non é de agora, e que é outro procesamento que ten que facer a esquerda xa, porque a socialdemocracia, mira ti onde me vou remontar, a socialdemocracia, dende a caída do muro de Berlín, que xa choveu, non levantou cabeza. É dicir, a socialdemocracia e a esquerda, dende entón, está ideolóxicamente desmantelada, ideolóxicamente colocada na xestión dos neoliberais, por decirlo de alguna maneira. É dicir, a única discusión que hai nunha campaña electoral como en esta non foi unha discusión ideolóxica. O único que plantexou algo así que podía parecer ideolóxico foi Beiras. O resto non hai unha discusión ideolóxica, ni siquiera los nacionalistas. Los nacionalistas están plantexando unha cuestión de poder territorial, porque non ves que haxa detrás ninguna cuestión ideolóxica, máis que o territorio é noso e nós administramos este territorio. Con lo cual, eso é invendible. A socialdemocracia, que estamos vendendo a socialdemocracia? Si ti fas 2 pantanos, eu fago 3. Se ti traes un ave, eu o traigo 5 días antes. Se ti montas unha fábrica, eu monto 3 e 2 huevos maduros. É dicir, e entón, esa cuestión é unha cuestión que hoxe
non diferencia a ninguén. Ni que sexa Pachi, ni que sexa Camaño, ni que sexa Alxún Pero Corra. eso que vos dicíeu de non saber ler o que non está pasando hai. na rúa, o que está pasando nos momentos Exactamente. sociais, o que está pasando nas redes sociais, o que está pasando nas familias, a lectura dos datos do paro. Agora sairá en Quisa da EPA a finais deste mes, veremos que lamentables datos van a aparecer. Decir, vai haber tamén un estudio comparativo do IBI dos españois con outros países europeos, sairá tamén agora. Vamos a compararnos cos demais nestes 5 anos que nos pasou, como vivimos, como imos vivir. Decir, todos estes datos son fundamentais, e tens que ter a sociólogos de guardia case, saber que está pasando, saber ler o partido, interpretar o que está pasando dende arriba. Entón, digo dende arriba porque, claro, a pirámide é a pirámide nas organizacións, pero como leen o partido, como interpretan? Pois eu creo que non souberon facelo. O PSOE tuvo dificultades, eu dicía outro día, embrionarias na xestación do candidato. Eu creo que eso é clarísimo. É dicir, sale Elena Espinosa, de rival e contrincante, tuvo problemas para a lista de Ourense, porque mesmo acabou cuarto, digamos, na súa demarcación. É dicir, tuvo dificultades embrionarias na xestación. Non fixo unha mala campaña, aí non estou de acordo. Creo que fixo unha campaña razonablemente boa, tuvo un cartel desafortunadísimo, un marketing desafortunado, pero o mesmo pasa con Jorquera, que dende unha honestidade, dende un traballo político, afronta unhas eleccións e saca uns resultados malos, malísimos, diríamos, pero eu creo que non é responsabilidade exclusiva do candidato, é unha falta de un fracaso, digamos, en saber ler o que está pasando, en poñer en positivo, digamos, esa falla social e saber traducila despois en votos, non? A ver, Pepe. No, eu creo que o fallo fundamental da campaña do PSOE e da campaña do Bloque é que non son creíbles, porque o Partido Socialista acaba de salir dun goberno e ahora mesmo non sabemos a que xoga. Falas ti da socialdemocracia, da indefinición da socialdemocracia, que non sabe, claro, que non sabe realmente neste momento a que xoga. Que Partido Socialista vas a votar? O Partido Socialista que ten vocación de ser alternativa de goberno ou o Partido Socialista que está apoiando todas as algarabías da rúa que teñen direito a manifestarse na rúa, todos os que queiran manifestarse. O Partido Popular apoyaba todas as algarabías de los obispos. Agardamos aí un momento. Deixame rematar, eu non estou falando agora do Partido Popular, estamos analizando a situación das eleccións. Evidentemente, seguramente, analizado con frialdade e con objetividade, o Partido Popular tampouco tiña razón en apoiar aquelas manifestacións. Pero agora, a que Rubalcaba ou a que Pachi Vázquez apoias? O Pachi Vázquez que se viste ca toga institucional e que di que vai a levantar este país, a sanidade, a educación, tal, ou o Pachi Vázquez, ou os seus satélites, a súa xente, que está apoiando todas as manifestacións na rúa en contra dunha línea de goberno que eles mesmos aprobaron, o pacto, a austeridade, como se chamou, equilibrio fiscal, o déficit público, foi votado polo PP e polo PSOE. E a Constitución reformouse polo PP e polo PSOE. Entón, que apoias agora? A Valeriano Gómez que está instigando a xente que saia á rúa ou a outra xente que se defina? E non é certo tampouco, perdona, pero se remato, non é certo que a socialdemocracia caerá desde o 89. Desde o 89 estaba gobernando Felipe González en España, que gobernou hasta o 86. Hubo goberno socialista en Grecia, hubo goberno socialista en Portugal, hubo goberno socialista en moitos outros países. Estou dicindo, Pepe, que caeu ideolóxicamente. Socialdemocracia da hora. No, estou dicindo que a partir de aí, ideolóxicamente, a esquerda foise desarmando. E foise desarmando a prol, precisamente, de caer nas mans do consumo, do liberalismo, de todo este tinglao. Consumo, liberalismo e todo isto que de pronto, que sucede? De pronto resulta que o gran consumo e todo, quien o produce é China. E a partir de que produce China, el capital dice, cuidado, que el consumo lo están produciendo los chinos, nosotros no dominamos, están mercando Estados Unidos, están mercando todo, y dicen, señores, queremos en el sur de Europa chinos producindo para seguir consumindo. Volvemos a Galicia. Non pensou niso cando fixo a campaña. Pero que ten que pasar agora no seo do PSDG? A ver, falando de persoas. Que ten que pasar? Di Francisco Camaño, renovación urxentísima. Di Ismael Rego, ninguén lle fixo tanto dano ao partido como Pachi Vázquez en pouco tempo. Bueno, vos que crees que ten que pasar? Dá a sensación de que hai un intento de transición pilotada, non? Un pouco o modelo este Rubalcaba cando foi tal. Deixar pasar un tempo, de feito hai un Comité Nacional, despois haberá un Congreso Extraordinario, xa para 2013, e despois aí, en principio parece que Pachi xa puxo a disposición o cargo, e todo parece indicar que cando haxa un Congreso Extraordinario non tratará de amarrarse, porque eu creo que será un desgaste absolutamente inútil tratar de facelo así.
Tampouco teño claro que Rubalcaba vai estar durante moito máis tempo aí. Quero dicirse, tuvo unha oportunidade, pero claro, dende a oportunidade é certo que estuvo o éxito de Andalucía, perdendo moitos votos, pero que mantuvo o goberno. Asturias. Pero despois, Asturias, pero claro, Pero agora temos Cataluña temos tamén, de a volta da Galicia, esquina. Cataluña é unha desfeita e o País Vasco outra desfeita, porque perdeu, creo que é 7, non? Ao final en Pachi López era. Claro, é un descabalgamento absoluto e é unha das promesas para sustituir. Si fallaba, Rubalcaba. Quer dicirse que hai un 2 por 1 eso. Pero mira ti, Luis, cómo funciona la cosa. O sea, o Partido Popular en Euskadi también es un descabalgamento, caen y tal, no pasa nada. Es decir, lo reciben con abrazos, aquí tal... No, con abrazos non creo que María San Juan e o señor bueno, lo que tú con quieras. O sea, abrazos, ti oreja, etcétera, escoitaches a alguén decir que había que facer renovación? No. Bueno, María San Juan e a oreja, non? Por aí... Ali o Basagoiti estáse plantexando severamente María San Gil. María San Gil. Estáse plantexando dimitir e, por suposto, xa anunciou que non vai a repetir Bueno, como aquí... Non sei se se van a renovar ou non. Ahora, Vamos a ver. desde o meu punto de vista, o PSOE, Sí, dun se en un, quere porque ser non. alternativa de goberno algún día, ten que renovarse profundamente en ideas, proxecto, personas, sobre todo personas. Porque o pasado, eu creo que lle vai a seguir pasando factura mentes que non haxa un cambio radical. Mira, en Grecia, o PASOK foi goberno moitos anos. En as últimas eleccións tuvo o 6,6% dos votos. Pero, E isto é o que lle pode pasar a pero él. vamos a ver, Logo mira, Alfonso, pero mira ti la exigencia que lle faz á esquerda, mientras que esa exigencia non se la fixeron, ninguén se lla fixo cando Aznar cae. Cando Aznar cae, siguen Rajoy, siguen todos, siguen la Esperanza Aguirre, siguen Arenas, siguen todos. Es decir, e ninguén lle din, señores, teñen vostedes que renovarse e marchar. No, esto se di na esquerda. Por que tense que marchar? E eu non digo que teña que Si houve marchar. renovación en Galicia, en todo caso. Sí, pero vamos a ver, renovación, relativa renovación. A nivel nacional, Porque aquí, renovación, hombre, como non? pues non sei. Pero non a viu esa renovación. Non a vi. Xa sei por onde vas tirar, pero vouche responder moi brevísimamente. Por que no Partido Socialista Touriño se lle pide dimisión ás 24 horas? Quer dicir, dende o minuto 1 e digamos, pon o cargo, digamos, ás 24 horas o deixa. E agora argumentamos, ao mellor, senso contrario. É dicir, cabería pensar que hai unha cultura da dimisión cando o resultado é catastrófico. Eu son dos que pensa que non tiña que dimitir Touriño. Como penso, pero por que ya pediron seguramente moitos dos que agora están gobernando o partido? Ao mellor incluso, mira o que che vou dicir, ao mellor incluso xa antes de chegar á selección xa tiña organizada la petición de cambio despois das eleccións. A pesar de... sacou máis de medio millón de votos, 75 diputados. Claro. Pero que agora non chegan, que vamos, a ver. Claro, vou tratar de contestarche esa pregunta. A ver, Alfonso, que tenga resposta. Por favor, ilústrame. A ver, Alfonso, que tenga resposta. Vou tratar de contestarche esa pregunta tendo moito menos coñecemento do Partido Socialista que Perozo. A mellor teres máis objetividade, seguramente que vosotros, non? Pero eu penso que van a tardar un pouco en producirse este relevo, esta, chamámoslle ti, acertadamente, transición pilotada, non? Sí. Porque os tempos márcanos desde Lugo. É dicir, antes marcaronos desde Lugo, houve unha presión para que Touriño, na que tuvo moito que ver, pois, entre outros, José Blanco, para que renunciara, entre outras cousas, porque dixeranlle que tiña que adiantar as eleccións. El mantívose, se facemos un pouco de historia, recordarémolo, non? É dicir, el mantívose nas súas 13, dixeronlle, se non adiantas as eleccións, perdes. El dixo, no, bueno, pois eu vou agotar a legislatura e ao final perdeu. E agora está ocorrendo un pouco o mesmo, é dicir, a pesar de a impaciencia de Camaño, vímolo impaciente antes das eleccións, comentamos aquí que xa estaba máis pendiente do 22... O divino impaciente. O divino impaciente. E vexo un pouco impaciente nas declaracións que fixo hoxe mesmo. É dicir, que volve outra vez a pedir urxencia e tal. Eu penso que os tempos os van a marcar desde Lugo. E cando digo desde Lugo non me refiro ao presidente do partido, do PSDG, que é Orozco, senón que me refiro máis ben a Blanco ou incluso a Besteiro. E aí é onde vai estar un pouco o tema, fundamentalmente con Blanco. Vamos a ver, eu contestando a túa pregunta, por que non se lle pideu a Aznar ao PP a renovación cando Aznar perdeu Mariano Rajoy perdeu as primeiras eleccións, a min dame igual, é un problema deles. Como se o PSOE non quere renovarse, eu sinto, porque é un partido de goberno este país necesita a un PSOE fuerte. Pero o PP, por non renovarse, por facer aquela primeira legislatura de Zapatero, como a fixo crispada permanentemente en la rúa, como ti decías, estuvo 8 anos na oposición.
E o PSOE, se non se renova, se non aprende esa lección, podelle pasar o mismo. vamos Eu a ben ver, que a min dame igual, O PSOE, tanto un como mira, outro. o PSOE de Rubalcaba, Agás Rubalcaba e algún que outro membro, é un PSOE absolutamente renovado. Pero Na son as cúpula. mesmas personas. Pero si es que los partidos son los que son. Es que los partidos no dicen, oiga, mire, señores, marchen todos ustedes e traemos, e como el Real Madrid, imos fichar a non sei que. Bueno, Pero que ten razón en unha cousa. Están absolutamente todos renovados menos na cúpula. É que a clave é a cúpula. Claro. Pero vamos Eu a ver, creo que a lectura que pasa é correcta. Agás que o que hai que renovar é a cúpula, porque é o que dá a cara, é o cartel e o que pilota a Secretaría Xeral, non? Sí, bien, E logo fagocitaron a toda a oposición, todo o que olía Toda a a oposición Chacón deles. desapareceu. Claro. Eu penso que Pero- todo foi por un puñado de votos. Tamén vamos aquí en a ver. Galicia, non? Pero eso es así, ¿no? Es así en un Bueno, pero partido. Es decir, hay dos opciones, se presenta una e a que gana, a outra pero está sentada debilitando os rivais, sillón. estás No, debilitándote a ti mismo, debilitando, estás no, debilitando o partido, desde o meu debilitando punto no. de vista. Chacón estivo facendo campaña en Galicia. Estivo abundando un pouco no No, xa no me digo, tema este de xa Lugo, que- o que digo é que hai dous casos aí que son Ao mellor Operación tes Campeón, razón. que lle afecta a Blanco, por tanto, ele está pendiente de que haya unha resolución ao respecto. Resolución que xa hai que esta señora non publicou e outro no seu tema tempo. e outro tema que tampouco é baladí, que é o tema Pokémon, que aí sí pode, bueno, pues Orozco xa pediu declarar ante a xuíza e está agardando que o chame tras verse implicado Liñares. está claro que Eu penso que unha vez que se despexe eso, se podrá A operación Pokémon lle abordar. pasará como a la Campeón y como a la, ¿cómo se llama la otra? Carioca. La Carioca, La Muralla. que levan esas dos señoras de Lugo, que eso quedará aí, dando voltas, porque en realidad xa veredes como que non hai nada ou casi que nada, e 4 chorradiñas. É dicir, foi unha instrumentalización da xusticia para esta campaña electoral. Bueno, eu non estou de acordo en absoluto con eso. Se non te pido que estés de acordo, Pepe, No caso te de- digo que é o que no caso de penso eu. Ourense, Pero podo hai unhas dicirlo. escoitas, Claro. hai un señor que hai un dixo señor aí, que tiña Vega Sicilia, perdón, que tiña botellas e botellas de Vega Aí xa vas Sicilia. polo Vega Sicilia, No, bueno. pero bueno. Oye, pero non nos por imos quedar nese asunto, eso é nada, en 2 Que, minutos, por certo, porque temos que quero falar de dicir, moitas que digas cousas. que non hai nada. Hombre, No, eu que estou de acordo, concordo con Perzo nunha cousa, quero dicir, se esta información se tiña no mes de agosto, como parece que se Julio, tiña eso e sí. antes, como se espera, digamos, a que Eso sí, coincida unha eso- semana eso- antes da vamos a selección. ver. Parece E que ademais- instrumentalizar os eso- tempos De un da en un, por xustiza. favor, que senón- Eu E creo que ademais, instrumentalizar os tempos da porque se xustiza adiantaron a esa non é elección. moi correcto. Si la selección nos adianta, A ver, esa non faledes información... a vez, si por favor. si a selección nos adiantan, esa información nos sale hasta marzo do ano que ven. A ver, Pepe. No, a mí eso pareceme moi relevante, pero é un asunto distinto. É dicir, que o sacaran cando tiñan que sacala, que non o sacaran agora, que non hai nada, como di Perozo, hombre, eu quero pensar que unha xuiz ou dúas non van a prevaricar meténdose nun xardín como este, con tanta xente implicada e tanta xente na cadea. Hai xente na cadea. Acórdate do cacharro, da operación aquela de cacharro. Facemos unha aquela- cousa. Muralla. Facemos unha cousa. De Facemos Muralla. unha pausa para a publicidade, quedamos nós falando da operación Pokémon, que a mí xa non me interesa neste momento, neste Íamos para programa Muralla, concreto. E a volta seguimos analizando os resultados da cita cas urnas.